diante da folga indefinida que se está a desenvolver no servizo de mantemento de zonas verdes da cidade de Vigo, o Bloque Nacionalista Galego mantivemos un encontro con representantes sindicais do Comité de Folga no que lles trasladamos o noso total apoio ás súas xustas reivindicacións que o único que demandan é uns salarios dignos evitando a perda de poder adquisitivo. O bloqueo da negociación colectiva por parte da empresa concesionaria, a UTE, entre Acciona e Mantén Servizos, é absolutamente inaceptável tendo en conta que o Concello de Vigo adxudicou este servizo por un importe de 34 millóns de euros. Trátase dun servizo municipal absolutamente básico, sobre todo no contexto do verán, onde o adecuado mantemento e limpeza das zonas verdes é esencial en termos de seguridade, de habitabilidade e tamén de higiene. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, exiximoslle ao Goberno Municipal de Abel Caballero que deixe de ollar para outro lado, que abandone a súa permanente complicidade con empresas piratas que o único que fan é recibir millóns e millóns de euros do diñeiro de todas as viguesas e de todos os vigueses para incumpriren os pregos e mesmo sen garantir unhas condicións laborais e salariais dignas ao seu persoal. Non podemos seguir a financiar con diñeiro público a precariedade, nin consentir que en servizos de titularidade municipal as traballadoras e os traballadores perdan poder adquisitivo vendo empobrecidos os seus salarios. O que ten que facer o Goberno de Abel Caballero non é impor uns servizos mínimos abusivos que non se axustan á situación real do cadro de persoal e que só pretenden dificultar o exercicio do dereito fundamental á folga. O que ten que facer o Goberno municipal é exixirlle á empresa concesionaria que reanude de maneira inmediata as negociacións, que se senten hoxe mesmo coa representación sindical na procura dun acordo xusto que permita poñer fin a esta folga.